O fondo do mar é un lugar descoñecido para a maioría de nós. Tantas historias, tantos persoaxes, todo ten sentido e sucede sen pausa. Unhas veces para ben, outras para mal. Así é a vida dentro e fóra do mar, ninguén o pode parar. Comeza esta historia chea de vida na que o polbo non quere ir á feira. Ai, mamasiña, que quente está hoxe a auga, estou que fervo, síntome morrer. Pois nós estamos xenial. Esta auga quente vainos moi ben para fluír suavemente. Ba, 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 paparruchas, sodes unhas cursis, enganades a todos coa vosa delicadeza e despois, zas! Veleno a tutiplén. Ah, rápido, nadade, veñen a por nós. Son moi perigosos. E veñen armados. Que fas aí parada? Buscan nécoras, polvos, langosta, o que sexa, e traen nasas. Entón, de quen fuxides? A vós tanto vos ten. A nós clávanos arpóns. Estou convencido de que é por aquí. Non, non é. As nasas están máis alá, camiño a Cortegada. Eu non entendo nada, pero non imos a usar arpóns, para iso veño cargado. Sois insoportables. Non me confundo, o Google Maps di que é por aquí. Veña, pois imos axiña. Eu espero aquí, trouxo o arpón para usalo. Ai, esta nécora está rabiosa. Traede unha nasa por aquí, hai nécoras. Polbo, eres ti? Son. Xa non me queda tinta, teño que recargar. Levo rato fuxindo deses buzos e gasteina toda ao despiste. Raio de buzos! Andan deixando trampas por toda a ría. Como se chaman? Non lembro. Nasas, chámanse nasas. Aí cae de todo: nécoras, langostas, lumbrigantes. Eu sei saír, pero os demais non. Xa non se pode ir tranquila polo mar. Antes cruzábamos de carril a Cortegada, sen sorpresas, e agora... Bueno, amigo, marcho, que teño que marchar. Ola, Polbo, que fas? Tes mala cara, non terás covid. Que dis, parva? O covid non sabe nadar e ademais non lle gusta a auga salgada. Covid, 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 non sabedes falar doutra cousa, pasades o día botando hidroxel pola cuncha. Acabouse, non falemos máis deso. Imos, que xa chegamos tarde. Iso, estou desexando chegar, que ben o imos pasar. Marchamos para Carril, temos unha quedada nos lomos do Ulla. Ti, que fas? Quedas aí? Si, eu quedo, non che teño ningunha gana de leria. Ei, Polbo, que fas? Estás algo rosado, sínteste mal? Debe ser a auga quente, xa o dicía Nécora. Ei, Polbo, pero que malos tentáculos tes? Sabes, estuve invitada a unha festa, viches pasar as ameixas? Andan tolas de contentas. Vin, ían moi festeiras, marchaban aos lombos. Ti tamén vas? Pois si, anímaste? Vai ser que non, teño que facer. Que raro está. Axiña, axiña! Vaime dar un infarto. Nada, o que che vai a dar é un arpón, raio de buzo. En Arousa nos decían que Cortegada era un aburrimento, un perigo. Eso é o que é. Si que hai pesca por aquí, langostas, nécoras... Mañá imos voltar, colleremos outro lote. Imos. Estou farto de cargar co arpón. Mañá non o traigo. Faise noite na ría de Arousa. O sol déitase para todos. Os nosos amigos abóchanse na profundidade para descansar. Pero o Polbo non é capaz. Está inquedo, algo sucede. A vida na ría non ten parada. Ai, cantos ovos puxen, estou derreada, non vou dar efecto para coidalos. Eres unha polva, unha pulpa, que eres? Pero que parvas somos, é unha femia, por iso tiña tan mal aspecto, ía poñer ovos. Ai, que bonitiños, queres que avisemos a alguén? Si, a Nécora, por favor. Hoxe será un día xenial. Si, imos facer unha festa gastronómica con tanto marisco. Mirade, cantos polviños. Ostras! Non, ostras non, polvos. Oigan vostedes, xa está ben de amolar. Non lle chegou coa de compañeiros que levaron onte? Déixenos en paz! Medusas, atacade! Vaia, amigo, amiga, que sorpresa! Como te chamaremos? A min gustaríame chamarme Polvola, é un nome tan bonito. Pois así será. Entre todos coidaremos aos teus polvoliños. Porque no mar o primeiro é ser bo compañeiro! Sí, bajo el mar, bajo el mar. Ay, bailarina, son la sardina, ven a bailar. ¿Para qué quieres explorar si nuestra banda va a tocar? Ay, que castañuelas son las almejas bajo el mar.